¡Qué calor! Para iniciar o segundo soltando estacha desta temporada. As altas temperaturas levaron a que o sábado 4 de xullo se tivera que retrasar o inicio das regatas na Liga Galega de Trañeiras, trofeo Xunta de Galicia. En Meira e Moaña, o club anfitrión aproveitou para homenaxear a varios socios históricos e o seu equipo alevín, campeón de España de bateis, antes de que se puxera en marcha a 12ª bandeira Illa do San Bertolameu, concello de Moaña. Ás 8 da tarde comezou na Ría de Vigo a segunda xornada puntuable para a Liga A. Na primeira quenda, atendendo os resultados da apertura da temporada, o sábado anterior en Narón, remaron Castropol, a Cabana Ferrol e Cesantes Rodavigo. Cabana Ferrol, que se distanciou xa dende o inicio, por diante de Cesantes Rodavigo, e terceira marchaba Castropol, confirmando o conxunto asturiano as malas sensacións do arranque da temporada. Non cedeu en ningún momento o primeiro posto a Cabana Ferrol para facerse a vitoria na súa quenda. Cesantes Rodavigo segunda, Castropol terceira. Na quenda intermedia remaron Narón, Bueu Ximei e Mugardos. Fora Mugardos, a mellor clasificada destas tres embarcacións na primeira xornada, pero na súa península, na do Morrazo, Bueu Ximei distanciouse dos dous equipos de Ferrolterra. Fíxense o que lle pasou ao seu proel. Escápase a pica, pero consigue recuperala xusto a tempo para a virada. Tuvo que abrirse a Maruxía un pouco máis do que lle gustaría, pero ao final todo quedou nunha anécdota. Esa rapidez na reacción de Matías Bello do seu proel. Por detrás de Bueu Ximei viraban Mugardos e en terceira posición Narón. Tanto Narón como Mugardos tuvieron que mellorar os tempos da Cabana de Ferrol, acabarían conseguindo na vitoria de Bueu Ximei. Mugardos segunda, final poderoso de Narón que non lle serviu para gañar ningún posto. E por último, quenda de honra con Mecos, Tirán Pereira, Cabo da Cruz e a líder San Bertolameu Bersí, que remaban a súa casa. A embarcación anfitrioa que gañara Narón por diante de Cabo da Cruz, pero esta vez os de Boiro foron por diante en todas as viradas. Vemos que a diferenza era mínima no ecuador da regata entre Cabo da Cruz e San Bertolameu Bersí. Tirán Pereira, outro conxunto moañés, en terceira posición, e na cuarta praza Mecos. Estaba loitando tamén por mellorar os parciais de Bueu Ximei. Retransmisión con dron para ver esta fermosa regata na que se impuxo Cabo da Cruz. Primeira vitoria da temporada pros de Boiro, segunda San Bertolameu Bersí, terceira remataba Tirán Pereira e cuarta, tanto na quenda como na regata, Mecos. Así que o triunfo do conxunto de Boiro. Bueno, que supón esta primeira vitoria da temporada para Cabo no seu regreso á Liga? Bueno, pois é importante, non? Para coller confianza e seguir traballando día a día para intentar ganar a Liga. Foi unha vitoria traballada, non? Aí con San Bertolameu, que remaba na casa e que lo puxo difícil, pero ao final acabastes aí dobregando os locais. Sí, sabíamos que iban a salir fuertes todos. Mecos, Tirán e Meira iban a salir fuertes. Chegamos a primeira boia un pouquiño antes, pero bueno, fomos facendo o noso traballo palada a palada e hasta que nos pudemos marchar un pouquiño e ao final buscar o límite para seguir mellorando. Así que a xente xoven pois dou un paso á frente, teñen máis confianza, son outros remeros, entonces eso axúdanos a mellorar. Chegades como líderes, de segundo posto aquí na vosa casa en Meira. É bo sabor de boca, vamos a ver, outro día, como xa dixeron os compañeros, pois foi unha contrarreloj, cada un nunha manga distinta, era a primeira regata, a primeira toma de contacto, bueno, hoxe xa a segunda regata, todos en línea, todos no mesmo grupo, unha regata dura, moita calor, e bueno, creo que a tripulación respondeu ben, nos marcamos un objetivo claro este ano que era aprender. A maioría da tripulación é xente moi nova, menores de 25 anos, ou 23. Estamos 3 ou 4 como a min, que xa ten moitos anos no lombo, pero bueno,
Noso objetivo, formarnos, dar un pasiño adiante cada regata, e despois daqui a mediados de temporada finais, pois o tempo nos colocará no noso sitio. Cabo equipo con moita experiencia, baixa da CT, un equipo moi formado, moi unido, e nos, cada pequeno paso, cada regata, sí que notamos unha pequena melloría. Entonces, nunca descartamos loitar pola regata, lóxicamente, somos deportistas e loitamos, pero bueno, para nada nos parece un resultado malo e a pola siguiente. Bueno, e esta experiencia de remar a partir das 8 da tarde, non? Nun horario que non é usual na Liga de Trañeiras, como levastes? Bueno, realmente ahora que entrenamos casi todos os clubes da Liga, co cual estamos mellor adaptados, pero bueno, creo que foi unha gran decisión, a correcta, porque cos 38 grados que tiñamos a 5 da tarde, pois podría ser incluso perigoso. Tempos na bandeira Illa do San Bertolameu, concello de Moaña, coa vitoria de Cabo da Cruz, por diante de San Bertolameu Bersí, 12 segundos de diferenza, terceira Tirán Pereira, cuarta Mecos, Bueu Simei que gañou a quenda intermedia fixo quinta, a Cabana de Ferrol oitava, a gañadora da primeira quenda Naseral, empate a puntos, pero liderado para Cabo da Cruz, empate entre Cabo e San Bertolameu ou Bersí. Despois de 13 anos competindo na Liga CT, Cabo da Cruz está de volta na Liga Galega A, e o seu primeiro triunfo da temporada tivo premio extra de asumir a camisola do Trofeo Xunta de Galicia. Este liderado tocaralle defendelo en Bueu. Asfixiante calor tamén provocou que na Pobra do Caramiñal se retrasara un par de horas o inicio da primeira xornada tanto na Liga Feminina como na Liga B masculina. Ambas competicións abriron os seus calendarios nas augas do Barbanza. A Liga Feminina, con 8 traiñeiras esta temporada, presenta como gran novidade que as regatas dispútanse a 2 longos, mentres que a Liga B medrou esta campaña en canto a número de equipos con 7 embarcacións en liza. Primeira cita da temporada, retransmitida pola Televisión de Galicia. O espectáculo comezou coa terceira edición da bandeira feminina Concello da Pobra, remando Castropol, Rianxo, Cabo da Cruz e Tirán Pereira. O campo da Pobra ten a particularidade de que ofrece máis viradas do habitual, neste caso 2, para adecuarse a nova distancia das regatas na Liga Feminina. Tirán Pereira manobrou en ambas ceabogas, por diante de Cabo, terceira Rianxo e cuarta Castropol. A composición das quendas nesta primeira xornada que respondía ao azar do sorteo efectuado na presentación da Liga. Subcampeoas ano pasado, as remeiras de Tirán imponíanse as de Cabo. Tampouco variou a orde na pugna pola terceira praza con Rianxo por diante de Castropol. Na Ría da Arousa lanzábase a segunda manga na apertura da Liga Feminina. Medíanse Esteirana, Amegrove, Chapela Uofco e Salgado Perillo. Explosivo inicio coas de Oleiros, tomando a dianteira ante as de Redondela e as do Grove. Salgado Perillo, traiñeira campioa de Galicia este ano, mantíñase por diante das gañadoras da Liga nas 3 últimas temporadas de Chapela Uofco. Amegrove tamén estaba metida na pelesa polo triunfo, pero non se lle escapou a brava. Salgado Perillo venceu con autoridade e Chapela Uofco resistiu nun emocionante final ante Amegrove. Cuarta Esteirana, tempos parciais das dúas quendas con Salgado Perillo, adxudicándose a bandeira Concello da Pobra por case 10 segundos de diferenza. Segunda Chapela Uofco, terceira Amegrove, cuarta Tirán Pereira, quinta Cabo, sexta Rianxo, sétima Esteirana e oitava Castropol. Así quedou a primeira xeral da temporada na Liga Feminina. Camisola amarela Xunta de Galicia e bandeira para Salgado Perillo nun inicio de Liga inesquecible para as de Oleiros. Dobre pantalla para asistir á primeira quenda da temporada na Liga B. A traiñeira local de Puebla, a filial de Cabo da Cruz e Ribeira remaron nunha serie 100% do Barbanza. 6 longos, polo tanto 5 viradas, na 21ª edición da bandeira Concello da Pobra. Os anfitrións distanciábanse no segundo longo. Puebla, o ano pasado subcampeón nesta Liga B, afastábase de Cabo da Cruz B. A pasada campaña estaba na Liga A e de Ribeira, que esta temporada reaparece na Liga tras un ano ausente. Puebla ia ampliando a vantaxe, mentres que Cabo e Ribeira protagonizaban un pulso moi igualado. Fíxense como casían a par na cuarta ceaboga. Executaba a quinta definitiva virada Puebla, con 25 segundos de vantaxe sobre Cabo, e deixar atrás a Ribeira. O seu campo de regatas, Puebla apuntouse con solvencia a súa quenda, segunda posición para Cabo, terceira para Ribeira. Segunda manga, unha traiñeira máis que na primeira, Rianxo,
Salgado Perillo, Chapela Wofco B y Bueu Simei B. Formaba un cuarteto que se dividiu en dous dentro do primeiro longo. Rianxo, Salgado e Perillo por diante. E era Virse da Guadalupe a que se marchaba no segundo parcial. Ademais de comandar a súa quenda dende o terceiro longo, empezou a mellorar a referencia de Puebla. E a lanzada Rianxo no seu regreso á competición masculina tras non participar o ano pasado nin na Liga A nin na B. O duelo entre filiais, Bueu Simei estaba superando a Chapela Wofco. Sempre frenética esta regata na Pobra do Caramiñal, cun carrusel de viradas. O paso polas Ceabogas é máis importante que nunca nesa arte de manobrar. Rianxo non atopou rival. A Virse da Guadalupe acabou distanciándose en máis de medio minuto de Salgado Perillo e batendo case por 9 segundos o tempo que marcara Puebla, a gañadora da primeira quenda, terceira filial de Bueu Simei e cuarta de Chapela Wofco. Tempos parciais da 21ª bandeira Concello da Pobra, da primeira xornada da temporada na Liga B, que comezou co dominio de Rianxo. Segunda posición para Puebla, terceira Salgado Perillo, cuarta Cabo B, quinta Ribeira, sexta Bueu Simei B e sétima Chapela Wofco B. O máis alto a Seral. Vai chegar Rianxo a vindeira xornada en Bueu despois de triunfar na Pobra do Caramiñal. A segunda fin de semana da temporada na Liga de Trañeiras rematou o domingo cunha nova xornada de competición feminina. Primeira edición da bandeira feminina de Esteiro. O club que este ano é a novidade na Liga das Mulleres exercía de anfitrión. Un día moi especial para a Asociación Deportiva Esteirana e así accedían as remeiras a auga, acompañadas polos son das gaitas. Día grande de festa en Esteiro, no Concello de Muros. E regata 4 longos, respetando a nova distancia desta campaña na Liga Feminina. Na primeira quenda remaron Cabo da Cruz, Castropol, Rianxo e a trañeira local. É dicir, da quinta a oitava clasificada na véspera na Pobra do Caramiñal. Cabo da Cruz impuxo o seu ritmo dende o inicio. E temos a segunda Ceaboga, Ecuador da regata, con Esteirana virando segunda, diante de Castropol e pechaba a serie Rianxo. Tenía calor en Esteiro, pero nada que ver coas temperaturas alcanzadas a tarde anterior. As remeiras gozaron de boas condicións para competir ofrecendo a súa mellor versión. Non variaron as posicións na segunda metade da proba. Expectación en Esteiro por ver a súa flamante embarcación feminina. E a vitoria na primeira serie foi para Cabo con 24 segundos de vantaxe sobre as locais. Moita satisfacción esteirana polo seu resultado como anfitrioas. Terceira Castropol, cuarta Rianxo. As 4 mellores na apertura da Liga víronse as caras na segunda quenda. Tirán Pereira, Chapela Wofco, Amegrove e Salgado Perillo. As de Oleiros tocáballes defender a camisola de líder acadada na Pobra e a Bofé que o fixeron. Dende o primeiro longo tomaron o mando e chegaban a segunda virada con 2 segundos de vantaxe respecto a Chapela Wofco, terceira posición para Amegrove e algo máis descolgada Tirán Pereira. As moañesas levaban esta Ceaboga peor tempo que Cabo da Cruz. Salgado Perillo confirmou que vai moi en serio. Nunha marxe de 24 horas asinaba o seu segundo triunfo. Vitoria da Brava de Oleiros. No apertado duelo pola segunda praza, Chapela Wofco entraba por diante da Amegrove. Cuarto posto para Tirán Pereira, que finalmente puido mellorar o tempo de Cabo. Pois contanos, como foi a regata de hoxe para a Esteirana? Moi ben, aínda nos falta acoplarnos un pouco máis, somos un equipo novo, pero a verdade é que remar por primeira vez na casa, por primeira vez na historia que sacamos trainera femenina é un soño para moitas, é moi emocionante. Bueno, como é ese soño que supón para vos sacar esa trañeira por primeira vez? E bueno, e hoxe remar ante o vosso público, claro. Si, histórico, eu xa levo moitos anos remando en outros clubs e para min isto é un soño, verdad? O sea, era o que me faltaba. Bueno, e como son os obxectivos de Esteirana para esta tempada? O obxectivo xa era estar aquí, sacar trainera e agora, pois, canto máis arriba esteamos no medio da tabla, mellor, e aguantalo. Bueno, onte quedache de sétimas, hoxe sextas, que balance facedes deste primer fin de semana?
Ben, onte, bueno, era a primeira regata, inexperiencia, a maior parte do equipo nunca remou nunha liga, somos un equipo diverso de edades, entre 17, 16 e hasta 50 anos, e moitas de nós aínda non remamos nunca na liga, entonces, ben, o sea, eu creo que cada regata imos dar un pasiño máis, e en agosto daremos uns cuantos. Bueno, pois María, contanos como, bueno, primeiro parabéns pola vitória de hoxe. Cal foi a clave da vitória de hoxe de Perillo? Ui, a verdade é que non hai clave. A clave é moito esforzo durante a temporada. Bueno, cabeza metidas na regata e nada máis. Bueno, primer fin de semana, 2 vitorias. Como saídes deste fin de semana? Pois saímos moi contentas, era algo que estábamos un pouco expectantes, sobre todo polo cambio das distancias, ¿no? Que, bueno, aparte de ser a mitade do ano pasado, estas 2 regatas, pues, tivemos que facer 3 e 4 viradas, polo tanto, estábamos un pouco nerviosas, pero ben. Bueno, cal é o obxectivo de sacar do Perillo esta temporada? Loitar hasta o final, sobre todo. Bueno, vamos ir regata a regata e nada máis. Estes foron os tempos na primeira bandeira feminina de Esteiro. Salgado Perillo venceu con 6 segundos sobre Chapela Uofco. Terceira Megrove, cuarta Tirán Pereira, quinta Cabo, sexta Esteirana, sétima Castropol e oitava Rianxo. Na xeral, pleno de puntos para as de Oleiros, a 2 puntos Chapela Uofco e a 4 a Megrove. A primeira bandeira feminina de Esteiro conquistárona as líderes. Primeira xornada da Liga Feminina en Chapela. Moitas grazas, ata a próxima.